Buenas noite, bonsoir, guten Abend, boas noites. Estamos en Full Monty, en Río Lagares. Full Monty, un formato que temos, que hai xente que di que son entrevistas. Non son entrevistas, aquí falamos, nos faltamos un pouco o respeto, botamos unhas risas, e así descubrimos un pouco tamén, pois, como é a xente que fai cousas. Benvido, temos a Juan Maquinón, hoxe, Maquinón John, pero bueno, cada vez menos John, non? Sí, cada vez menos, sí, sí. O de John outro día estuve pensando que sería por Soben, pero logo pensei, ten algo, é por ACDC, Sí, señor. Son os apelidos de Angus. de Angus Young. Sí. Maquinón, non? McKinnon John. Sí. Ah, Maquinón. Maquinón. Eu pensei que era que todo o mundo te decía, eres un máquina, eres un Sí, máquina. os vellos todos me coñecen como Maquinón, sí, sí. Ah, vale, vale. Pensei que viña de aí, como todos me chaman máquina, pois voume poñer de nome Maquinón. No, ven polos apelidos de Angus. E cando colaboras en discos, pos Juan Maquinón. No, aí cando en discos xa poño o meu nome original. E tal. Ah, vale, vale. Isto é máis que nada por redes e tal. Foi un nick que me puse en Fotolog, xa... Pero onde vai iso? Sabes que todo o que cae en redes é peixe. Sí, está claro. Bueno, pois Juan é músico, é mestre tamén, ven do mundo do trad, e queríamos falar un pouco con él, porque ademais, vouche confesar algo, eu as primeiras veces que te vin, como non te coñecía, personalmente non nos coñecíamos, pero te veía, e para mí eras o gaiteiro punk, Tal cual. porque te veía coa gaita, con falda escocesa ou co manquini e tal, tocando a gaita e o tambor e tal, pero con toda a ferralla que levabas colgada e a cresta, cresta e sí, tal. sí, sí. E te coñecía como, o sea, para min eras o gaiteiro punk. Sí, para ti é para moita xente, sí. Sí, non? Foi unha etapa ben bonita, ben loca. Vais empezastes moi... Eu te lembro de neno, xa, tocando. Sí, a verdad que empecé no mundillo, a ver, tocando empecé a tocar con 8 anos. Empecé no mundo tradicional con 8 anos, coa gaita, co tambor. Pero cando empecé así a moverme xa por aí e tal, foi cando empecé a tocar en grupos de ska, tal como foron Lisca ou Vos Podres, un grupo de ponga que Como os podes, debía chegar moi ben na sala de ensayo. cheiraba de carallo. E logo tamén cando andive co Leo Remecajona tamén, aí xa foi cando xa empecé a ser un pouco máis visible no mundo, sobre todo polo que decías, tío, o tema Claro, sí, do manquini. Sí, o aspecto, ¿no? Pero bueno, está ben porque, que éramos ou non, vivimos, a sociedade galega é, entre comillas, conservadora, digamos que hai moita xente, a mí me pasa aquí na tenda, temos algunha camiseta aí dos Beatles do Magical Mystery Tour, cantosísima, preciosa, e todo o mundo me di o mismo, é preciosa, pero isto non me opoño. Quero dicir, en Galicia, igual en outros sitios, pero sobre todo en Galicia, require ter un certo tipo de carácter para sair á rúa con según que cousas. Porque sabes que a xente... Carácter ou pouca vergonza. No, pero ademais a pouca vergonza, quero dicir, o que os demais digan te ten que importar ben pouco. Sí, home, iso está claro. Iso está claro. E ao final, eu como chamaba, é espectáculo, sabes? Cando poñía o tema do triquini, iso empecé a facelo cando tocaba co Leo, e a verdad que foi tan boom o rollo de... Sí. Claro, que ni Dios o facer, que claro. A única referencia que había era a peli de Borat. E claro, sí que chamou bastante atención e sí que sonoi un pouco con iso, logo en Troidos e cando colaboraba cos Bacalouras e tal, e ao final se me recorda bastante por iso tamén. Pero bueno, que tamén fixen outras cousas. Sí, no, e ademais que vas en manquini, pero vas tocando un instrumento, o sea, non vas... Sí. Quero dicir, empezaches coa gaita e co tambor, xa directamente ao mesmo tempo? Empecé, aí andaba. Empecé no 2000 coa gaita e no 2001 co tambor. Agora estás máis centrado por lo menos das clases de percu, non? Co tambor, sí. É o que considero un instrumento por excelencia e tal, pero sí que son un profesor de gaita tamén. E logo toco 20.000 instrumentos máis. Igual 20.000, igual te estás pasando, igual son 18.500. Sí, pero é o que digo, que ao final abarcar tanto, ao final non son profesional de nada. Pero sí, o tambor é o meu centro, ahora mismo é o meu centro, é o que máis horas he dado, sobre todo en tema de clases, e é o instrumento co que máis cómodo me sinto. E empezaches tocando tradicional, e logo chegoute, digamos, a pubertade, non? Sí, con 16 anos empecé a tocar a batería. Unha batería, bueno, con 14 así xa me montara a miña primeira batería feita con caldeiros de pintura, que foi co que aprendí a tocar. E logo me regalaron unha batería de terceira ou cuarta man, unha Thunder destrozada,
E con aquela sí que se empecé a... Unha Thunder, para un fan de ACDC, unha Thunder Está claro. impecable. Está claro. Esa empecé un pouco máis naquela época, me xuntei con rapaces así tamén do rollo así rock e tal, que andábamos xuntos, e montáramos un grupo de versións mítico, do grupo de local de ensayo para ir a pasalo ben, Black Estuaries, se chamaban. Black Estuaries. Rías Negras. E nada, aí foi cando empecé... Cando se empezou a fundir, digamos, o trad co... No, o trad aí nesa época sí quedou bastante un pouco máis apartado. Despois viu a fusión, digamos, sí, ¿no? Plena adolescencia, xa non me apetecía estar tocando a gaita ali no grupo folclórico onde estaba e tal, deixei no aí un poquinho de lado. Ademais, no trad se folla pouco, creo, Teño eu esa impresión. Bueno, Teño esa impresión. Sí, igual máis que noutros sitios. máis que no punk, que no hardcore, sí. Eu polo menos. Que ainda así non é moito. Non tiña eu esa sensación, quero decir, moitas, é un segredo a voces que moita xente se mete a músico para chingar. Sí. No, eso sabemos todos. O sea, Sí. E sempre pensei que a xente do tradicional como que xa... Pero como claro, que hai o de un chingar- punto, o de hai un chingar punto non. aí, hai un punto aí. Eu son batería. Eu estou ali atrás. Sabes? Eu non son cantante ni guitarrista que estou aí diante. Xa. E iso influi. Sí, bueno, Eso sempre se foi dixo moi- que os baterías son os que menos follan do grupo. E os máis leais. Igual os baixistas follan menos aínda que os Pois baterías. isto, que iso? É unha xente que está por aí con 4 cordas. Teñen 4 cordas e fan o que poden. Pobriños os baixistas, de verdad. Pobriños, Que maltratados son. Sí, pero como os boto de menos cando toco sin eles. Me cago na Claro, é que a base rítmica casi non só do rock, casi de calquer sonido, baixo batería, é Baixo o batería. que xenera. Hola, boas tardes. É o que xenera, digamos, a estrutura rítmica que é a que te mantén para despois facer florituras e Está tal. claro. Si faltan os graves e as percusións, Sen nós non fan nada. O resto non fan nada. e algúns que con vos tampouco fan nada. Efectivamente. Tamén se vai pasar. Pois sí, aí, nesa época, se empecé a tocar a batería e tal. E uns anos máis tarde xa foi cando me profesionalicei xa máis un pouco, cando fundei bandas como Lisca, ou os Podres, que sí que nos movimos a nivel galego, nos movimos moitísimo. De feito, Lisca ainda se mantivo en activo hasta este ano. Eu estive os primeiros anos, gravei o primeiro disco con eles, e logo xa foi cando volvín ao folk, cando me deron... E te vai moito as colaboracións, porque tocas con todo o mundo. Eres un poquito promiscuo, Eu me levo ben con todo o mundo e ao final... Sí, no, pero quero dicir, está ben, non? O sea, Sí, está non guai. manterse nunha formación pechada, nin... Bueno, ahora estás cos Bacalouras, ou con... No, eu... Dende eso, dende fai, 11 anos xa, vai a facer. 11 anos? Que nesta época que te estou dicindo, cando deixei Lisca, foi porque entrei nos Carunchos, Esos, claro. que era un grupo que viña eu escoitando dende que empecé a tocar, porque ver. Luís, o Caruncho, é o meu profesor de gaita dende que comecei. Carunchos levan dende o 90. Pois mira, Carunchos fixemos o 30... Así era 30 aniversario foi o ano pasado, 31 O anos. sea, desde o 95, sí. 94, Sí. sí, Son anos, xa son anos. E aí siguen. E aí seguimos. Bueno, claro, ahora es parte integrante, é como se te chamaran para tocar con ACDC, non? É que foi a hostia, para min que entrar a tocarnos a joder. Ainda comentaba a Luís outro día no 30 aniversario que tivemos a festa, que claro, que se acorda de min de pequeno, un mocoso aí tirando de pantalón, a ver cando me levas pos Carunchos, sabes? O sea, conseguiste esa base de insistir. non foi de insistir, foron casualidades da vida. Digamos que te ofreceches ti. Pois mira, a ver, de pequeno sí que tiña o rollo de a ver canto me levas a tocar e tal, pero xa te digo, eu xa levaba uns anos desconectado o tema folk, sí que seguía tocando e tal, pero non como ahora. Me chamou un día, porque unha persona do grupo, o Guillermo e tal, que tivo que deixalo, un musicazo da hostia, tivo que deixalo por razones personais e tal, Como me faltaba un musicazo, te chamou a ti. bueno, non sei, o de musicazo... Non, é broma, era por chincharte un pouco. O de musicazo, que claro, que eu me din conta naquela época, joder, pero eu que vou a facer, sabes? Para min un grupo, Caruncho sempre foi un grupo de referencia. E Si, non é calquer cousa. Para min escoitando Caruncho foi como descubrín o que é a música tradicional en sí, sabes? Para min foi a hostia, Bueno, claro, sinceramente. son tradicionais, pero tamén teñen
Sí, sí, Que sí, é a unha ver. volta actual, non? Sí, sí, está claro. Non os besos rancios. No, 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 no. O sea, No. beso que teñen unha certa pulsión contemporánea. Sí, sí, está claro. Temos moita letra social, sobre todo, acto de actualidade. Pero, bueno, eu penso que... Bueno, penso na unha realidade. A temática por excelencia de Carunchos é a defensa do idioma, dende sempre. E iso sí que Do idioma mantemos. galego, non nos Claro, confundamos. claro. A defensa da lingua. Eso foi sempre a bandeira do grupo, pero sí que tocamos moito tema actual, moito tema social. Sí, sí, sí. Pero e estás, o Que de sea, feito, mira, traio un agora estás regalo. na formación, digamos, de Caruncho. Traio un regalo. O último, Eu os regalos os agradezo sempre. o último libro disco que sacamos Con Manuel María. de Manuel María. Unha escolma de poemas de Manuel María que musicamos. Ademais, que bonito sacar un disco cos poemas en libros, sí, señor. Ilustrado por Laura Romero, que é a baixista de Cenzar. Unha gran ilustradora. Quedou moi chulo. Pois moitísimas grazas. Sí. Outro máis para a colección que tes aí. No, este vai para a miña casa, é para a miña colección, o sea, non, pero intentarei conseguilo para a tenda, porque, edita Xerais, entón non hai problema, non hai problema. Ademais, me parece moito máis interesante sacar un libro con un CD que sacar un CD con un libro. Non sei se me entendes. É un xeito de sacar a música do seu... Bueno, nos aquí porque temos discos e libros, o sea, é a nosa idiosincrasia. Pero se non, por exemplo, un disco dos Carunchos, igual vas a unha tenda de discos e non atopas. Claro. Mentras que nunha librería Nunha librería vas a topar. vas a topar. Vas a topar. Sí, Entón, me parece unha liña moi interesante e ademais dignifica moitísimo os textos, os pon en valor. E iso sempre me parece unha moi boa iniciativa. E se ademais sale Manuel María na portada, mira, que teño moito afecto. De quen iba a ser? O sea, Xavier o coñeceu. Xavier de Santiago, Xavier o coñeceu. E estades aquí todos aquí detrás, en plan guapis. Pois moitísimas grazas. A disfrutalo. Tentarei, no? Pois sí. Pero tamén te pedín que me trouxeras un libro e un disco que en algún momento da túa vida tiveran significado algo para ti. Mira, te trouxen dous discos e un libro. Vamos a empezar polo libro. Voche ser sincero. Eu non son No, por favor, no. Miénteme. Eu non son para nada un gran lector, nin chego a lector mediocre. Eu novela non leo absolutamente nada. Non leo absolutamente nada. Novela e moito menos poesía. Poesía, algo sí. Algo sí. Ensayo, nada. Nada. Sí que leo moito artigo científico e tal, e me gusta moito o tema da historia, polo tema da música galega e tal, aí sí que leo moito. Pero te trouxen un libro que para min ten un significado especial, porque foi o primeiro libro que leín na miña vida. E para máis, é o libro original que leín eu de pequeno. O sea, o mismo exemplar que leín. Ainda ten garabatos por aí de tal. Espera, non será Memorias dun neno. No. A mí é un libro que me marcou. E este libro, aínda que cando lín, aínda era castelán falante, non tiña nada de consciencia polo tema do idioma, nin polo tema de país e tal. Sí que foi un libro que, igual con 6, 7 anos, encendeu aí unha chispa que anos máis tarde foi o que fixo que resoudira. E o mesmo pasa cun dos discos. O sea, foi o teu Harry Potter. Sí. A ver. Os soños na gaiola, de Manuel María. Máis Manuel María. Os soños na gaiola. Libro infantil, pero para min que cada vez que leo este libro me emociona. Non era Joaquín Marín o que ilustraba isto? Aí xa me pillas. Sí, Joaquín Marín. Sí. Joaquín Marín. Sí, aparte da colección Merlín de... Sí. Do 94, creo que é esa edición. Sí. Pois este é o libro que me marcou. Aparte son como cantares, casi, ¿no? Son poemas moi cantables, moi melódicos. Pero es que iso lle pasa a toda a escolma de Manuel María, prácticamente. Sí, e moi asequible, ademais. Sí. Entendo que sí, claro, porque me decía 6, 7 anos, me parecía súper pronto para que un libro te enganchara, pero sí, ahora o entendo máis. E o problema que abre o libro... Mira, unha vaca fumada, pois está fumada. Sí, a verdade que es ilustración. Esta vaca está un poquito fumada. Bueno, Joaquín Marín a mí me gusta moito como ilustrador, me parece moi bo. Pois o primeiro poema, que é o poema de Galicia, que tamén está musicado por Caruncho, Suso Mamonde, Fusan os ventos, foi o poema que fixo encender esa chispa, sabes?
e que logo cos anos, pois por destinos da vida, por xuntarme con xente e tal, fixo que esa chispa ao final tomara todo sentido. E o mesmo pasa con un dos discos que te trouxen, que estaba sonando cando entrei pola porta para dentro, he de flipar, casualidades da vida. Estamos escoitando este disco, estaba sonando aí, me dice, isto faz a propósito? Digo, non sei, non sabía que se refería, ata que vin que o disco que traía era exactamente o mesmo disco que estábamos escoitando nos cando chegou. Pois sí, o quen os subera a cantar de Fusa aos Ventos. Igual é que fumamos Marlboro Medium e temos unha conexión mental ou algo, pero é curioso, Pois o mesmo que pasou co libro, Sí, bueno, a ver, Fusan a primeira vez que os escoitas non se te olvida na vida. No, está claro. A min Porque Fusan... teñen algo que traspasa a pel. A min Fusan meteume a miña nai dende que estaba na súa barriga, literalmente. O meu pai meteume AC/DC, a miña nai meteume Fusan aos Ventos. E claro, o mesmo, eu escoitaba esas cancións que naquela época non as entendía, lóxicamente, pero as tiña tan interiorizadas que cando realmente tomaron sentido, iso foi a hostia, sabes? Eu o primeiro disco que escoitei en galego foi Sementeira. Antes incluso de escoitar o Tren de Andes do Barro, antes de escoitar nada. Foi o primeiro, e o tiña en casete, e nos lo pasábamos entre amigos, e porque claro, a ver, son un poquito maior que a ti. Un pouco solo, Un poquito solo. A ver, tampouco que se note, pero un pouco maior sí que son. E lembro de leválo a SB e de pasárnoslo con algún colega a casete, pero así en plan achante, porque te podía traer marróns. Entón, pois, un pouco que falábamos de que Sementeira igual é mellor disco este, eu creo que é moito mellor disco este. De produción igual pode ser. No, incluso a nivel cancións, Sementeira está Sementeira ten unhas cancións moi demasiado potentes, recolleita aínda, creo eu, Aquí empezan a coller o seu propio sonido e o seu propio... Me parece máis banda aquí que Sementeira. Este disco xa é un disco antes de cando xa foi o cambio definitivo de Fusan. Fusan cambiou con Outrora. Aquí xa estaban collendo ese sonido máis folk que xa teñen agora. A mí sí que me gusta máis ese sonido primario, ese sonido arcaico que tiñan ao principio, sabes? A ver, é que Sementeira, é o que te digo, é un disco que a primeira vez que o escoitas se te mece máis o da pel, é que non sabes por qué, pero para min supuso unha revolución, porque eu era un neno galego falante que no colexio non podía falar galego. Logo, cando eu estaba en sexto, sétimo de SB, a cousa cambiou e empezaron a darnos clase de galego. Pero, si ves, eu non teño pelo nas patillas, porque cada vez que falaba galego, no colexio me levantaban para as patillas. Entón, eu aquí teño dúas calvas. E ainda hai xente que nega iso, sabes? Cada un que negue, eu teño unhas patillas ausentes para demostrarlo. Quer decir, bueno, o sea, non é ni bo ni malo, son circunstancias que nos tocan vivir. Pode pasar con outras moitas cousas. Tamén, cando eu era neno, os maricones se les tiraba piedras, agora non, afortunadamente, ou non deberían, algún ainda cae. Pero quero decir, os tempos van avanzando e van cambiando as cousas. Pero o que te quería decir era que eu era un neno galego falante que non podía falar galego en público. De feito, me lembro cando miña nai iba ao médico, me decía, como lle digo isto e isto en castelán? Eu lle decía como se decía en castelán, porque senón o médico non atendía. Claro. E isto tamén é un feito. A ver, a xente que diga, es que imponemos el gallego. Bueno, vale. Hai xente que fuma cousas que lle sentan mal. Entón, cando escoitei esa caseta de Sementeira, foi como de... Me sentí dignificado, en certo xeito, o sea... Foi como escoitar algo na miña lingua, porque que de feito despois, cando me introducí un pouco máis na música e no pop e tal, cando quería escoitar pop en galego, pois tiña que tirar da música brasileira. Porque en galego pop non había dúas cousas e tal. Pero Fusan realmente bueno, Milladoiro xa é algo moito máis... Xa máis folk. Máis trascendental e máis intelectual, se cadra. Pero Fusan ten unha pulsión que te entra. É o que te decía antes. Eu elexen este disco porque, a ver, lóxicamente tamén é un disco de referencia para min. Foi o que te dixen antes, o levo aquí tatuado, a portada deste disco. Pero... Pero é o disco que te... A que che decía, é a canción que che decía eu, para min é... E de feito o meu amor foi mariñeiro, o sea que... Pois, o disco que te quería traer era Sementeira, solo que non atopaba, e de feito este disco deixo o Gabio dos Bacalaures. É mellor portada esta. Portada moi bonita esta. Portadón espectacular, o berro seco... A min ainda hai un tema de Fusa aos Ventos, que de feito está no Sementeira, que cada vez que o escoito, como vaya uso no coche e o escoito, non falla.
Choro. Choras. Choro. O sea, se estás en público non choras. Manteso, Depende tamén un pouco do contexto. Se escoito en directo, choro. É o de Muller de Fusa aos Ventos. O recitado ese final coa voz de Mini, a mí cada vez que o escoito me pongo os pelos de punta. A música ten esa capacidade Sí, eu son moito de chorar ca música. de despertarte. Son moito de chorar ca música. Cocine non. O cine me pasa igual que cos libros. Pasas. Non gasto nada, e series e todo iso. A ver, clásicos e tal sí que me gustan. Pero nunca fun de engancharme. Nunca fun de engancharme, pero porque tamén eu me engancho. E a mí non me mola pasar, me teño enganchado a algunha serie e pasarme igual 2 días encerrado na puta habitación mirando Netflix. Maratón. Porque eu non teño paciencia de mirar un capítulo hoxe, de outro mañá, que non. Darse unha panzada. A min como me enganche, me teño que dar a panzada e ao final non fago nada, e sabes, non me mola. Entón intento evitalo. Tamén hai moi poucas cousas que me engancho. O sea, para non enamorarte de alguén, mellor non... xa te estou vendo, o sea, fuses do que sabes que te pode gustar demasiado, non? Claro. Non é que fusa do que... Estás vivindo baixo... No, a ver, tampouco iso. Por chincharte. Fuso de perder o tempo, sabes? A min, a ver, hai veces que sí, que apetece, igual me poño unha peli e tal, pero a min que engancharme con algo e eu forzarme, porque ao final me estou forzando a estar aí metido nunha habitación mirando para a televisión, tío, no, sabes, o sea, o podo facer de vez en cando, pero por iso non intento arrimarme moito a esas cousas, pero joder, as cousas que me gusta e que penso que me aportan de cabeza, sabes? Bueno, vamos a darlo por vos. Mira, outro disco. Era por chincharte, tamén por ver un pouco como funcionas, claro. como eres. Outro disco que trouxen. Os Carunchos. Que autopromoción. No, é que xa estábamos falando antes. É o segundo disco de Carunchos. E para min este disco foi, no tema de música tradicional, foi a miña porta. Ainda non estás ti. Aí, mira, nese disco tiña eu... Pero quero dicir, ainda non estás ti en Carunchos cando este disco. Tiña 6 anos aí, ou 6 ou 7 anos. Bueno, pois estabas lendo a Manuel María, igual fixeches unhas percus. Tiña 6 ou 7 anos nese disco. E para min é o disco, sabes? Para min é o disco do que ven sendo música tradicional ou folk e tal. Este foi o disco que me abriu as portas a todo o mundo que teño agora. O Sen Tempo non era de Carunchos. Discazo. De feito, no 30 aniversario, que tivemos outro día concerto de 30 aniversario, invitamos a toda a xente que pasou ao longo da historia polo grupo. Foi emocionante porque houve un momento que quedou a formación tal... Original. Que non é esta, é do disco anterior. E cantou aí certas cancións que me fun pa baixo, pa medio público. Para volver a ser fan por un rato. Pa medio público e ata me emocionei, tío. Hostia, foi moi bonito. Pero co mangallón que es con todo ese ferro e son choromicas, co tema da música, son un puto choromicas, flipas. Sí. Está ben. No, que mola. Teña varias caras, quero decir. E me sinto orgulloso diso, Claro. Porque a mí me encanta emocionarme coa música. Claro. Encántame. Claro. E ademais que amosa outra faceta de ti, quero decir, as persoas non estamos feitas dunha peza, o sea, pode ser un aspecto, tes un aspecto rudo, porque tes un aspecto rudo, digamos, aparece. Claro. Pero logo é misiricas. Como a mí me ves con este look de travesti e dices, este non aguanta medio soporte. Quero dicir, as persoas temos varias... Está claro. E iso é bonito tamén, porque senón somos fotocopias. Sí. E estamos vivindo uns tempos, non digo que sexa especialmente agora, pero sí, eu creo que agora a humanidade está tendendo hacia un punto de homoxenización onde todo o mundo escoita o mesmo, todo o mundo se viste igual, todo o mundo usa os mesmos términos, me refiro. Pues sí. A mí me parece moi ben que digas bro a alguén, pero que todo o mundo este chamando bro a todo o mundo, porque escoitei a un neno chamándolle bro ao seu pai. Quero decir, a ver, e sabes, non notas que hai unha tendencia ahora mismo a que todos vayamos polo mesmo carril? A mí me parece moi ridículo iso. Pero existe, non? Sí, claro que existe, está a orde do día. Non é un flash meu. No, para nada, está a orde do día. Eu creo que está cada vez máis marcado. Eu aí son a Resistencia, eu pertenzo ao grupo da Resistencia, creo. Hombre, se eres gaiteiro punk, que estás cun pé en cada mundo, aí estás creando terreno novo, non?
De feito, eu sempre, nese sentido, eu sempre me sentí un vello. Eu sempre, nunca cheguei Un a... vello sen canas. Bueno, algún hai. Algún se empeza a ver. Empeza. A mí sempre me pasou o mesmo, dende pequeno, sobre todo co tema da música e gustos e tal, nunca encaixei cas modas dos meus amigos e tal, sempre fun... E nese sentido sí que me tocou ser bastante solitario, sobre todo no colexio, no instituto, nese sentido. E bueno, O sea, ibas a túa bola, pero porque estabas en certo sentido condenado a ir a túa bola. sí, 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 intentaba sí. ir a miña bola e, bueno, intentaba encaixar tamén, moitas veces non podía, acababa, bueno, metido en mil líos por intentar encaixar, bueno, foi unha etapa bastante jodida, a verdad, a da adolescencia. A adolescencia é que é un horror, tío. Sí, De repente, o teu corpo parece que non é teu. E se te pasan pola cabeza cousas disparatadas que non sabes para onde ti. A adolescencia, cuidado, A mí me serviu moito para aprender moitas cousas, porque levei moitas hostias, pero a mí o que máis me doe desa etapa é o que pasaron os meus pais comigo. É o que máis me doe. Sí, porque, a ver, cando és un adolescente te volves contra a xente que máis queres. Non é que me fora que me volvera contra eles, pero acabei metido en mil líos. E tiña que estar sacándote de líos cada dos por tres. Estive en dos juicios, ao final estive nun centro de menores, bueno, nun centro de día, con unha condena, bueno, era unha condena de 10 meses, creo, e ao final me quedaran 5 porque Porque te portaches ben. o educador, que isto me enterei anos máis tarde, que aínda me levou con el, Antonio, que aínda o beso de vez en cando, me dixo que lle acabou mandando unha carta en Suiza, ou algo así, que non pintaba nada ali. E a mí xa me tiñan aparte, porque non me xuntaban co resto de rapazada. Pero esa etapa foi bastante jodida e polo que máis me arrepiento é polo que pasaron os meus pais, que a mí me serviu moitísimo para aprender, sabes? A ti a mí nivel me serviu, personal hostia. te axudou a facerte unha... Sí, e foi cando o meu cerebro fixo ata aquí e cambiei totalmente de vida e foi cando me empecé a meter máis no tema da música. E tamén tive moitísima sorte de acabar aquí na Asociación de Veciños da Casco Vello. Que de feito sempre que te vin tocando casi Claro. foi con eles. Claro, pois foi con eles cos que empecé a encauzar un pouco. Sí, a topar un círculo de xente coa que te sentías Sí, ben, coa totalmente que te podías expresar. É moito máis adulta, sabes? E con esa xente encaixei. Con a xente que igual me levaban 15, 20, 30 anos ou igual, joder, teño colegas aí que... A idade é moi relativa, E sempre encaixei moitísimo máis con esa xente que co que viña de aí atrás, sabes? Por iso sempre me sentí un pouco vello nese... O sea, eu se fose para Eurocolla te diría, es que tienes una alma vieja, que has vivido muchas vidas. Sí. Pero supoño que algo de eso hai. Pero tamén considero que no camiño de un, os momentos de felicidade te enseñan, pero te enseñan máis os marróns. Moitísimo máis, sin duda. Sempre e cando ti fagas a túa análise. Efectivamente. Se tiras pa diante non aprendes nada. No. Se tiras pa diante non aprendes nada. No, hai que saber levar a hostia. Hai que saber gestionar a hostia. E sacar conclusións dela. Efectivamente. De feito, é algo moi distinto, por exemplo, nos Estados Unidos, cando eres empresario, valoran que tiveses algunha empresa que fallara, digamos. Xa. Aquí no, aquí te falla un proxecto e xa te miran como, este... Sí, no. Eu me arruinei varias veces a miña vida e sigo facendo cousas, ademais, cousas que están predestinadas a ser unha ruína. Pero, quero dicir, eu creo que si fas a tú... Si tiras pa diante e non pensas, non aprendes nada na vida, nin co bo nin co malo. Pero coas cousas que en principio parece que son negativas ou que te saíron mal, a pouco que lle deas unhas voltas, sacas unhas leccións de vida que... Sí. Eres unha persoa distinta grazas a eso. Sí. Unha persoa mellor incluso a veces. E aparte ao escapar desas cousas, a vida xa te la vai levando por outros cauces, sabes? E hai que saber tamén elexir... Non creo que sexa a vida que te leva, creo que... Bueno, a túa vida, que vas facendo ti. Claro, exacto. Claro, está claro. Porque eu creo que é superimportante asumir a responsabilidade das propias escollas. Quero Sí, decir, está claro. a veces algo te sale mal, pero o primeiro que tens que facer é non botarle a culpa aos demais, sino analizar de por que ti te meteses aí. Ao mellor ti estabas buscando un fracaso. A veces, os seres humanos somos así. Efectivamente. A veces nos metemos en unhas liortas e decimos, pero que nos metimos a conciencia. Sí. ¿No? Sí. Pero é bonito.
Sí, a verdad que sí. Si non, onde estaríamos agora? Pois non o sei, pero non o quero imaginar, como se quera por Facendo, aquela vida. facendo macramé. Pois sí, e a verdad que me sinto moi orgulloso desas hostias, Estás, non, Totalmente. hai que asumir. Non me arrepinto de nada, E- é o que te decía, o único que me arrepinto é do que pasaron os meus pais. Do resto, Pero mira, tío, si para ti gracias a iso estou aquí, si sabes? para ti o saldo é bo, considero que eles tamén o dan por bo. Sí, claro. Si Sí. te queren, que te queren, Sí, sí. saberán ver que esa evolución, esa etapa forma unha parte dunha evolución que ti necesitabas pasar. Está claro. Si non, non serías a persoa que eres agora. Está claro. E agora mellor os lles das máis mimos e os cuidas máis que se non tiveses pasado por esa fase. A mi nena outro día se lle caía a baba no concerto. No, sí, Claro. sinto que está moi orgulloso. As nas Eso- dos músicos, Bueno, como as pasan. E ademais, agora, como es mestre, podes ir tamén pasando os teus coñecementos non só musicales, pero o de ser mestre recente ou xa levas tempo? pois levo, mira, empecé no Centro Social Faísca, pois o pouco de entrar en Carunchos, creo, debo de levar sobre 9 anos ou algo así. Logo xa cambiei pa aquí pa Cascobello, que debo de levar 7 anos, 6, 7 anos. E bueno, ahora dou na hostia de sitios tamén, dou en San Andrés, dou en Teis, dou en Lavadores, dou en Cangas, dou en Chapela, dou... Vexo Vigo, vexo Cangas, tamén vexo Redondela. Pois sí, pois sí. E Pero bueno, das clases a nenos ou a xente de calquera idade? polo xeral a xente adulta, pero sí que algún neno teño. Pero cos nenos teño algo que normal... Todavía non eres maior de abondo como para darle clases a nenos. Non é iso, pero moitas veces o tema dos nenos pequenos é máis a teima dos pais Sí, de sí, querer certo. metelos Certo. a facer as actividades que co interés do propio neno. Certo. E a mí xa me pasou de Claro, dar clase... se están a forza non o... Claro, de estar É dando clase en difícil. algún sitio e aquilo era unha guardería. Os nenos non tiñan interés ningún. Exacto. Entón decidín que non. Si ven algún neno que os teño, é porque queren eles. Porque queren eles. De feito, teño aí un rapaz, Mateo, un rapaz ali de Rande, Hasta logo, que Mateo. que ese, xa dende que o coñecín, era un flipado, hostia, que lle molaba e que, sabes, que se notaba que quería. Empecé a darlle eu clases particulares na casa e logo o sábado pasei e o cambiei para un dos grupos que para ali para Lavadores. E un rapaz que lle mola, que joder, sabes? E os teño moi seleccionados, sabes? Os teño moi seleccionados. Se non é unha guardería. É o que me jode. Pero bueno, Pero o que pasa é que tens que andar dun lado para outro para dar clases. e das clases sobrevive. A ver, vivir da música é jodido, é o que digo. Ou eres un mercenario, ou ou leva... Ou unha diva. Ou unha diva. Pero no meu caso non. Pero quero decir, os do medio mal viven. Os do Xa. medio mal viven. Eu, aparte das clases, bueno, logo curro con Rebelión do Inframundo. Estou currando aí de chofer e tal, bueno. De pipa. Sí, de pipa facer... É unha familia, para mí son os meus irmáns e... Logo estou tamén en que orquesta Neverloura, currando con eles, tamén no que faga falta, e agora vou a empezar a tocar con eles tamén. Chico para todo. Sí, cos bacalouras tamén currei bastante, pouco de todo. Tamén estou nunha empresa bueno, colaboro con unha empresa de alquiler de furgonetas para o tema de músicos e tal. E hai que ser un pouco mercenario, sabes? Porque senón, logo tocar en bodas, procesións, bautizos, divorcios, enterros, non que... Nos divorcios se toca tamén. No, nos divorcios nunca caí, pero... No, digo pero porque molaba, unha vez de divorcio xa non queres tocar. Ainda que sempre hai ese WhatsApp de 5 da mañán a teu ex ou a tua ex dicindolle, mira, un pequeno flashback e tal. No, divorcios non, pero bodas, enterros, tal, sí que caen bastantes. Ves? Pois mira, un enterro de troula. No, de trola no, rollo solemne, hombre. Ah, sí? Sí. Ah, non, pensei que era de veña, No, ala. no. O morto dixo que montáramos unha festa. Que os hai mortos... Sí, hai xente no, que pero nunca me si quedou eu moro máis. montado unha festa, quero todo o mundo bailando, non quero que ninguén chore. Eu Pois son, vale. eu son dese plan. Pero de momento non me cadrou ningún. Xa caerá. Xa que era. Pero sí, iso, un pouco mercenario. Hai que... Bueno, e tocando en bandas e tal, pero en algún momento te vai dar por facer algo propio, non? Dime Non que sei, sí. Dime que sí. Dime que tes algo aí no masín que dices algún día, si atopo alguén con que liarme, quero facer tal cousa.
No? Propio tampouco, nunca me plantexei, pero... Quero decir, Porque eu son percusionista, tío. pero É que que- facemos un pero percusionista. son de quero decir, Igual que o único que me xunte cun baixista. pero calquera pode ser o motor de unha iniciativa, Sí, está sabes? claro. Tes percusionista, sí, pero tes un amigo baixo e vedes que entre os dous vos tal, e por que non montamos unha banda e facemos versións folk de Rage Against the Machine? Eu que sei, quero decir, en ningún momento te plantexaches decir, vou intentar ou facer unha banda homenaxe á CDC, pero sin electrificar. Eu que sei, No. quero decir... A ver, sempre, eso, joder, eso acabas de dicilo, eso foi unha das ilusións da miña vida. Joder, facer un tributo a CDC, Toquei pero... oso. Sí, eso foi unha das ilusións da miña vida, pero non hai xeito. tributo a CDC con gaita... Nah, eso xa, no, eu quero o rollo original. Ai, Eu quero o rollo original. Un purista. Eu son purista, sí. Bueno, que non o dixen, hoxe en día ainda toco a batería e estou tocando nos Residuos Atractivas. É unha banda que, hostia, pegamos un subidón este ano, pasamos de ser 5, marcharon 2, bueno, por diversos motivos e tal, e pasamos de ser 5 a ser 3, agora ser 9. Montamos unha banda aí de carallo. Te soa... É un pouco difícil de manexar. Bueno, pero tamén está todo falado, sabes? Foi unha cousa que se falou dende o principio que tampouco nos interesa por motivos laborais e tal coller moitos bolos e tal, simplemente pasalo ben. Non é un grupo para gañar cartos, sabes? É un grupo para pasalo ben e se pasa ben, porque é un grupo moi festeiro. E eso está... Aí non ves o lado económico, sabes? Porque non me interesa. É un grupo... Se non hai cartos, non hai pirulas. Pirulas tamén. No me refería a pirulas. Me refería a pirulas de broncas e tal. Se non hai cartos, por que vas a discutir? No, discutimos de carallo, sabes? Hostia, sobre todo... O sea, que hai pirulas e pirulas. Hostia, sobre todo con Nacho, que é o meu irmán, que eu quero pola vida, sempre estamos a hostias. Pero hostias, Que amor máis raro, non? Eso é amor de verdad. Si discutes, si bueno. sabes arreglar y sabes arreglarlo no momento. Ese polvito despois de la discusión que dicen, esos matrimonios que se levan mal, que sempre dicen, ai, discutimos moito, pero despois echamos unos polvitos maravillosos. Ese cojonudo. No, sempre discutimos, pero sempre acabamos con unha aperta. O sea que, sabes. Pero si o teu hermano del alma, que toca él? El toca o cantante e acordeón. Ah, no, pensei que era baixista, porque senón xa tiñas a base para crear un proxecto. Claro. No, cuidado, que fichamos un baixista de cojones, a David Marín, o que era baixista de aquí de Ría, e, bueno, estivo outros moitos proxectos e tal. Pois iso pode ser o serme... Bueno, animalada, me costou... Pode ser o sermolo de algo... Sí, de un romance. No, a ver, é que a música son sorpresas e son emocións, entonces de repente... Pues... No, pero non me vexo facendo nada en solitario, tío. No, non en solitario, pero bueno, algo que inicies. Ser o motor. Veña, mozos, vamos a facer isto, vamos a... Pero que non teño tempo a máis, tío. Que miren todo o metido. O entendo. Eso sí que o entendo. É que non me dá a vida física para máis. Eso sí que o entendo. De feito, a ver, vou a empezar a tocar agora ca Orquesta Neverloura, tal, porque xa viña currando con eles de tal, pero me vou a facer un set de percusión, que se poden tocar que sen mí non pasa nada, sabes? O sea... Non me dá a vida para máis. Que me dera poder estar en 1000 proxectos máis, pero que non... Pero sí que ese que dixetes antes, o tributo a CDC, sempre foi algo que estivo, esa espiniña que estivo aí, pero nunca... Sí, pero nunca topei xente para iso. Pero ti que farías? John Bohan. Ah, no, a batería. A batería. Eu ese grupo é a batería, tío. Nunca colles o micro? No. Collino... Ah, sí que se... A ver, en Canuchos o collo, sí. Pero en coros, facendo coros e tal. En coiros? En coiros, en Canuchos non me deis. Alguna vez facendo de cego, coa zanfona... Cala, que facer folk nudista, igual hai un campo aí moi interesante, Bueno, xa fixen con triquini, lle faltaba un cacho de tela, só. Mira, os Red Hot Chili Peppers se poñan un calcetín e salían a tocar punk funk e o levaban tan panchos. Hostia, folk nudista. Non me roubes a idea, igual me quedo con ela. Pincha ti en pelotas. En calzoncillos o fixen. Pois agora en pelotas. Nun sitio, ia tantísima calor, pero tantísima calor que dixen, mira, non sei xa... O problema é que, claro, a xente lle gustou a idea e acabou todo o mundo bailando en calzoncillos, en bragas, en lo que fuera.
en Lieja, en Bélxica, para que logo digan que os belgas son aburridos. Hostia. Se montou, pero non desenerou, no, o sea, non hubo penetraciones, ni felaciones, ni nada. Que pena, non? Pero ía moitísima calor, era un clube moi pequeno, moi divertido, moi oscuro, moi funk de música, quero decir, funk de tal, e eso, unha noite, pois, eu tiña moitísima calor, e é que, de verdad, que me sudaban as mans nos discos e tal. Entonces, tiña unha camiseta de asas, calzoncillos e los tenis. E de aí al despelote hai un flis. Pois xa sabes. Colle idea. Moi ben. Ti tamén. Ti colle idea. Eu xa toquei casi en pelotas moitas veces. A mí xa non é novidade iso. No, aparte, podes ir a Brasil e así tocas en pelotas. Que Sí, es un pueblo de Brasil. Sí, pelotas é un estado. Que no É Brasil. un estado. Pelotas é un estado que hai no Brasil. Sí. O tío que brasileiro... Pero eu pensaba que era unha cidade. Ah, non sei, eu digo pola copla. Pero eu creo que hai cidade que se chamaba... Aí xa non sei. Se chamaba Pelotas. Porque Kiko Cadaval, Sí. creo que foi Xavier, foi Kiko, que nos contou que estuviera vivindo en Pelotas. Sí. Pero claro, ahora mismo non sei se se referiu ao estado, cidade ou tal. Aí xa non sei. Pois como todo que conta Kiko, Cadaval nunca sabemos se é verdade ou mentira. Algún día vamos a ter que traer a Kiko e facerlle un full monty, Pois era boa, No, pero Kiko está enfadado con nós. Sí, porque un día lle dicen, Kiko, nós estamos no underground, ti xa eres unha eminencia. Kiko é unha eminencia. Entonces é que ti xa pertences á alta cultura do país. Me dá non sei que... E logo se enfadou todo. Hola! E logo se enfadou todo e andaba por aí dicindo, o cabrón da C non me queren Río Lagares porque di que son de alta cultura. Pero, bueno, con Kiko hai confianza, seguro que un día o Camelo o traio. Oyes, Juan, foi un placer vir, que viñeras, porque además ves moi pouco por aquí. Pois sí, é a segunda vez que veño por aquí, pero ten claro que vou a volver. Porque mira que tes joyas aquí, Ameaza. Teño ollas, pero se van a ir ahora. Bueno. Oyes, campeón, gracias a vos tamén por estar aí, e gracias a Juan, que saibades que se vos suscribides a nosa canle de YouTube, pois podedes ver estas cositas que facemos aquí e descubrir xente. Bueno, a Juan igual non a descubrides, pero a outros están a medio de descubrir. E a Juan o mellor tamén, porque, ainda que estás metido en tantas troulas, igual non moita xente te coñece. Pois non, seguramente non. E a nós, se non nos coñeces todavía, xa estás... Suscribirme á canle de YouTube. E vinde por aquí porque teñen unhas ollas que eu levo 2 días flipando aquí, entre discos. Sí, discos, libros, camisetas, bueno, somos un poquito así friquillos. Estamos en Vigo, na rúa Falperra número 16, e estamos en Instagram, e estamos en Facebook, todo é Río Lagares, todo seguido. Taca. Pipeádenos e vinde por aquí cando queirades. Grazas, Juan. A vos. Grazas a todas. Chao.